Moi boas noites a todos. O deseo da canción que acabamos de escoitar de hoy pode ser un gran día para que hoxe disfrutemos ou pasemos ben en esta gala do deporte da Milagrosa que organiza a Asociación de Veciños, Comerciantes e Industriais da Milagrosa. Moi boas noites a todos. Aquelas persoas que estou vendo hacia o frente que están de espaldas, si queren, como é un acto un poquillo, digamos, largo, para que estén máis cómodos, xirar a silla, vamos, si están máis cómodos, pois por nós, desde logo, estupendo. Bueno, quero chamar en esta gala do deporte ao meu compañeiro Manolito Castiñeira, que é o noso home do deporte, a ver se nos podes acompañar aquí na presentación, e pídovos para el, que é un dos directivos máis importantes da Milagrosa, persoa sempre preocupada da gala, da organización. Vamos a darlles aplauso a Manolito Castiñeira. Bueno, eu digo de Manolito porque xa vamos cumplindo algúns anos e temos que, bueno, polo menos dar a impresión que somos xóvenes, sí. Bueno, quero tamén, como non, desear ese... Hoy pode ser un gran día a todas as autoridades que nos están acompañando. Acompáñanos en representación do Concello de Lugo, Ana González Abelleira, acompáñanos tamén Jorge Bustos, o Concelleiro de Deportes, e Ángeles Novo, a Concelleira de Igualdade. Benvido, boas noites. Hoy pode ser un gran día, Fran Cajoto, en representación da Diputación Provincial de Lugo. Concello e Diputación son os patrocinadores da Gala do Deporte da Milagrosa. Como non, hoxe ten que ser un gran día para o vicerrector do campus universitario, Francisco Fraga, que tamén nos acompaña. Acompáñanos tamén o coronel Touceda, xefe da Comandancia da Garda Civil en Lugo, e acaba de ausentarse, pero estuvo durante a cena, o teniente coronel Roldán Lozano, que é o xefe do campo de tiro e maniobras de Parga. Como non, un gran amigo desta casa, o que lle dou tamén a benvida, o comisario xefe Luis Miguel Romera. Estamos tamén acompañados por Antonio Villamarín, comisario tamén de Policía e un gran amigo, e representantes da vida social da cidade e da provincia. A benvida para o presidente de Acruga, César Dorado, o da Prevar, Luis Abelleira, o secretario do Consello de Administración do Breogán, Alfonso Orol, o noso párraco da Milagrosa, José Antonio Ferreiro, que hoxe está acompañado de Brais Cela, do Obispado, e, como non, quero dar tamén a noraboa a José Manuel Pernás, director do Centro Penitenciario de Bonxe, o presidente da miña peña, da Peña do Atlético de Madrid, que hoxe vai ter un protagonismo tamén especial na Gala do Deporte. Benvida a Manuel Rodríguez Lozano e, como non, a ese estupendo amigo e un gran alcalde, ademais, que é Lino Rodríguez Ónega, o alcalde de Pol, que hoxe será un dos nominados en esta gala. Ben, pois para comenzar co que realmente é importante, que é agasallar os nosos deportistas, vou a pedir que nos acompañen aquí, na zona desde onde estamos falando para todos vostedes, os dous comisarios de policía que temos na cena hoxe, que son Luis Miguel Romera, o actual comisario xefe de policía, e Antonio Villamarín Rielo. Eles son os que van efectuar as primeiras entregas. Bueno, eu creo que moitos, algúns, bastantes de vos, de vostedes, acudiron xa a galas anteriores. Sabedes que é clásico que ca entrega de cada unha das nominacións, que é a Muralla de Lugo, patrocinada polo Concello de Lugo, digo que con cada unha das nominacións vamos a poñer o himno de un equipo de primeira división dos distintos equipos de fútbol. Non sei se acertaremos en algúns casos, porque non a todos lle preguntamos cales son os seus gustos, pero seguro que seremos respetuosos tanto co que nos gusta máis como que ao mellor nos gusta
un pouquiño menos. Ben, pois o primeiro dos nominados en esta gala, vou ler un pequeno currículum, seguro que moitos máis amplios son os méritos que lle corresponden a Antonio Benito López, pero, como digo, vou a ler un pequeno resumen dos méritos que, desde o noso punto de vista, o fan acreedor a recibir hoxe a muralla, ese símbolo, signo de Lugo, a muralla de Lugo. Como vos decía, entregamos a nominación de Antonio Benito López e foi campeón do mundo de triatlón en larga distancia en Australia no ano 24, tamén campeón de Europa de triatlón media distancia en Coimbra, Portugal, tamén no ano 24 e no ano 24 en Vitoria, mellor marca española de todos os tempos. Un resumen que o sitúa na cota máis alta como un deportista realmente exemplar, o que llevamos a puñer de fondo mentras Luis Miguel Romera lle fai entrega do seu agasallo o himno do Real Club Deportivo da Coruña. Antonio Benito López. ¿Qué tal a todos? Bueno, lo primero de todo, muchísimas gracias por esta cena. Creo que hemos estado súper a gusto. Dar la enhorabuena al resto de galardonados y nada, muchísimas gracias por haber contado conmigo y nada, y poco más que decir. Muchas gracias. Bueno, os dous primeiros agasallados, no caso de Antonio Benito e no caso de Manuel Méndez Vázquez, que é o que vamos a entregar agora, son na actualidade profesionalmente policías nacionales. Por iso tamén está un pouco justificado que sexan Antonio Villamarín e Luis Miguel Romero, os dous comisarios, os que fagan precisamente estas entregas. Vamos agora ca entrega que corresponderá a Antonio Villamarín e a persona agasallada é Manuel Méndez Vázquez. Xogou nas categorías inferiores da Sociedade Cultural e Deportiva Milagrosa, concretamente na idade de Benxamín e infantil. Lembra o agasallado, neste caso Manuel, a un dos primeiros, senón o primeiro adestrador que tuvo na Milagrosa, moitos estarán no recordo deles tamén, Abelino, do cual dice, nos enseñou buenos valores, un deportista aparte de exercer, por suposto, a súa labor, en este caso, no caso de Manuel, é o fútbol, ten que ter tamén esa escala de valores a que el facía referencia. Dende infantil a juvenil xoga no Clube Deportivo Lugo, temporadas que considera Manuel inmemorables, donde di tuven a sorte de competir a un alto nivel e ser adestrado por grandes entrenadores. Cítanos concretamente a Lucho Kubala ou a Miguel García. Tempada 2001-2002 e 2002-2003, Manuel xoga máis de 30 partidos no Clube Deportivo Lugo en Segunda División B. Quere agradecer a un dos primeiros adestradores no Lugo, concretamente a Víctor Basadre, a posibilidade que lle dá a unha persoa de Lugo de xogar no equipo da súa cidade. Dinos Manuel que isto fai realidade o soño de todo canteirán, que é xogar no equipo da súa cidade. Tiven a sorte, nos di Manuel, de coincidir con grandes xogadores, entre eles con compañeiros cos que agora coincide, incluso na propia Policía Nacional, e cítanos un caso que é o caso de Carlos Vila. Tempada 2003-2004, xoga 25 partidos en terceira división co Clube Deportivo Lugo. No ano 2004,
aproba as oposicións. Antes facíamos referencia que os dous primeiros agasallados son policías nacionales na comisaría de Lugo. Aproba, polo tanto, as oposicións á Policía Nacional e se ausenta, por motivos laborales, de estar desempeñando a súa labor fora da provincia de Lugo. Tempada 12-13, 13-14 e 14-15 forma parte do equipo con grandes amigos, do equipo de Luís Pimentel, xoga en segunda regional, no Grupo Norte, e gaña a Copa Diputación no ano 2015. Nas tempadas 15-16 e 16-17 forma parte da sociedade, unha sociedade importante, dun barrio, además, moi destacado da cidade, que é a Sociedade Deportiva e Cultural Residencia. Na tempada 19-20 forma parte do POL, que hoxe Lino, o alcalde, vai a ser un dos agasallados xogando en primeira regional. E precisamente, según o propio Manuel, dinos donde, referindo a POL, tiven a sorte de coñecer a un dos nominados en esta noite, don Lino Rodríguez Ónega. El Lino non é porque ti e eu seamos amigos. Isto escribe o Manuel. Fíxate o que dice de ti. Di gran alcalde e mejor persona. Non creo que de moita xente se pode dicir algo parecido. Bueno, xusto antes do parón da pandemia, prepárase para ser adestrador sacando os títulos correspondentes. Quero agradecer a nominación. Nosotros vamos a puñer, como non, tamén esa continuidade do hino do Real Club Deportivo da Coruña e entregamos o agasallo da Muralla de Lugo no fútbol, competición, Milagrosa, Lugo, Manuel Méndez Vázquez Camacho. Nada, pouco máis que añadir, que nada, dar as gracias á Asociación de Milagrosistas por este premio e nada, aos comisarios aquí presentes, autoridades e a miña muller, que gracias a ela tamén estou aquí. Moitas gracias a todos. Bueno, despedimos os dous comisarios de policía para pedirlle ao coronel Touceda que nos acompañe, coronel xefe da comandancia da Garda Civil en Lugo. Para nós é un orgullo, unha gran satisfacción, coronel Touceda, que nos acompañe hoxe. Vai entregar o primeiro dos agasallos das murallas, corresponde ao Aeroclube de Lugo. Eu teño que decir que o meu gran amigo, Luís Abelleira, co que comparto valores de lealdade, de compañerismo e de cousas que algúns, non sei se teñen un pouquiño olvidadas ou esquecidas, digo que co meu gran amigo, Luís Abelleira, regaloume un libro do Aeroclub, eu estuve lendo e dicía ya hai un momentiño, e creo que compartimos ese pensamento, que pena a veces das oportunidades que perdeu Lugo, porque para que sepan vostedes, para que saibades vós todos, Lugo puido ter o aeropuerto que hoxe é Lavacolla. Lugo puido ser un aeroporto internacional, o de Rozas. Bueno, por distintas circunstancias non se conseguiu, pero aí temos un aeroclub ao que hoxe llevamos a dedicar unha parte desta gala da Milagrosa. E lendo ese libro, Luís, que tú me fixeche chegar, eu, que non son moi entendido en estes temas, veía como Junkers, aviones alemanes, en plena Segunda Guerra Mundial, pois estuveron, como non, en Rozas, precisamente na sede do Aeroclub, que no ano 1943 foi Milicia Aérea Universitaria, e que desde finales da Segunda Guerra Mundial, no 45 hasta o 62, pasou a depender do Exército do Aire. No 46
Aeropuerto Central de Galicia. Fixadevos si Lugo tuvo posibilidades de ser ese aeropuerto internacional que despois foi Lavacolla. En Rozas operou Iberia, operou Aviaco, e en 1960 se crea o Aeroclub, que despois recibirá a posibilidade de chamarse Real Aeroclub. Persoas como que estarán na mente de moitos de nós, López Pallín, Rueda, Senén Quindós, o Dr. Pardo Ouro, Velallos, Tomé, Campoi, Lamas, Páramo, foron importantes promotores do Real Aeroclub de Rozas de Lugo, pero si hai un apellido vencellado, vinculado ao Aeroclub, é o apellido Abelleira. En persoas como Luís Abelleira Pacios, Luís Abelleira Maior ou Fran Abelleira. A volta a Galicia, o aeromodelismo, a formación de pilotos, os saltos en paracaídas, os avións acrobáticos e moitas máis foron e son actividades realizadas polo Real Aeroclube. Eu voulle pedir tanto a Luís Abelleira como o seu fillo Fran, que agora colleu o relevo, lei da propia natureza, que vamos cumprindo xa algúns anos, pero creo que o apellido Abelleira será inesquecible en esta relación co Real Aeroclube de Rozas. Vamos a poñer, para que entregue o coronel Touceda, de fondo o himno, en este caso, de outro equipo de Galicia, do Real Club Celta de Vigo. Concretamente, puñemos a foliada do Celta na voz de Arroda, para entregar a muralla de Lugo á familia Abelleira. Real Aeroclube! Bueno, continuamos ca presencia do coronel Touceda para entregar o agasallo a Miguel Colmenares. Miguel Colmenares iniciouse fai aproximadamente uns 20 anos no tiro olímpico. A verdad que ten un currículum realmente impresionante. Fixadevos, entre outros, como no ano 2010, Campeonato de España, ouro, tamén no 11, no 12, participacións en distintos países, en Alemania, no 13, ouro en Pensilvania, no 14, plata, bueno, bronce, tamén distincións de ouro. Pola súa trayectoria deportiva concedeuselle a medalla do Comité Olímpico Español, unha distinción das máis altas que pode recibir un deportista. No ano 2015 tamén, repetindo todos estes éxitos os que antes facía mención, e así poderíamos seguir no 16, no 17, no 18, en fin, hasta a actualidade. A verdade é que para nós é un tremendo orgullo ter, agasallar a un deportista que os seus límites non son nin autonómicos, nin nacionales, nin provinciales, sino que son internacionales. Vamos a agasallar a Miguel Colmenares, vámonos un pouquiño ao sur e vamos a escoitar o himno do Sevilla Clube de Fútbol, mentras o coronel Touceda agasalla a Miguel Colmenares. Para defenderlo le dio a una afición. Sevilla mía,
Villa roja y blanca de Sánchez Pizjuán, un corazón que late gritando Sevilla. Bueno, poco tengo que decir, simplemente dar las gracias. Para un deportista aficionado como yo, recibir esta distinción pues es un tremendo orgullo. Y bueno, sí quiero añadir que yo soy representante del Real Aeroclub de Lugo, que aparte de la aeronáutica también tiene un club de tiro y ahí pertenezco y estoy muy contento, muy orgulloso. Muchas gracias. Bueno, agradecemoslle ao coronel Touceda o acompañamento que nos fixo e a entrega das dúas distincións, e agora pedimos que unha das institucións que patrocina a gala, que é a Diputación Provincial, Fran Cajoto, alcalde de Foz, e a persoa que está representando a Diputación, si nos podes acompañar para facer as seguintes entregas. Esta, bueno, inda que habitualmente falo en galego, pero por razóns que vais a entender todos, sobre todo para que a persona agasallada, pois por si algunha palabra do galego pois non lle chega, pois vou a falar en castelán. Corresponde entregar el premio a Francisco Javier Castedo Álvarez e vou a pedir que nos acompañe el presidente de la Peña Atlética, Manuel Sedano. Acompáñanos, por favor, porque vamos a leer alguno de los méritos de Francisco Javier Castedo Álvarez. Yo quiero decir que para nosotros es un gran orgullo y una satisfacción tremenda que las personas que vivimos en un barrio del que estamos tremendamente orgullosos, el barrio de La Milagrosa en Lugo, pues tengamos la presencia de una persona que fue presidente del Atlético de Madrid. Como digo, es un gran orgullo. Es ingeniero industrial. No voy a leer los años, porque los años, yo creo que Francisco Javier estará de acuerdo conmigo, se llevan en el corazón, no en el carné. Tiene vinculación con Francelos, Castroverde, de donde es originario, y tenemos que estar muy orgullosos, porque vive en La Milagrosa, en nuestro barrio. En 1982 se incorporó a la Junta Directiva del Club Atlético de Madrid, en la que fue nombrado vicepresidente primero por don Vicente Calderón, histórico presidente que le dio nombre, como sabéis, al estadio anterior al Wanda. Al fallecimiento de Vicente Calderón, que sucedió el 24 de marzo de 1987, creo, Francisco Javier, si no tengo entendido mal, no lo tengo aquí, que precisamente era unas negociaciones con Alemão, me parece uno de los jugadores que se iba a fichar en aquel momento, algo leí al respecto. Vicente Calderón muere en el año 87 y asume la presidencia del club, del Atlético de Madrid. Va a dirigir el proceso electoral hasta la llegada de Jesús Gil, que le sucederá en la presidencia. Y no digo para emocionar, pero sí para recordar. Le voy a leer a Francisco Javier una lista de jugadores que seguro que le van a hacer evocar recuerdos. Francisco Javier, El Duallen, Tomás Ruiz Arteche, Morgado Landaburu Julio Prieto, Marina Quique Ramos Uralde, Julio Salinas Setién, que después sería entrenador del Club Deportivo Lugo, Da Silva Clemente Alemão, Pedro Pablo Mejías Rodolfo, Paco Llorente o Rubén Bilbao. Para nosotros, como digo, es un gran orgullo que una persona de su altura, una persona con la representación o la representatividad que él tiene, nos acompañe hoy en esta gala. Y como no, el himno no admite discusión. El himno tiene que ser el del club. Bueno, yo tengo que decir en mi caso, hoy va a ser además premiado el Club Deportivo Lugo, que el Club Deportivo Lugo tiene que ser el primer equipo, ¿no? Porque es el equipo de nuestra ciudad, de nuestra provincia. Pero ese corazón atlético que llevamos muchos y que
tuvimos representado en la persona de una serie de presidentes que fueron presidentes del club. Yo quiero decir que en el caso de Francisco Javier Castedo, cuando Manolo Sedano me habló de él, me resultó pues realmente importante que hoy nos acompañara. Suena el himno del Atlético de Madrid para agasajar al expresidente del Atlético de Madrid, Francisco Javier Castedo Álvarez. Hola, buenas noches. Voy a decir poco, porque estoy un poco emocionado por estar aquí con todos vosotros. En primer lugar, agradecer a la asociación esta distinción, este homenaje. Creo que me han ponderado en exceso, pero bueno, no tengo más remedio que aceptarlo así. Vivo desde hace unos años en el barrio. También vivo con alegría, con cariño, me siento integrado y realmente es una satisfacción para mí poderlo compartir con todos vosotros. No quiero olvidarme de recordar al resto de todos los homenajeados esta noche, porque de verdad también todos ellos se lo merecen. Y bueno, si quisierais escuchar algo del Atlético, podríamos estar aquí hasta las 7 o las 8 de la mañana. Pero me parece que es un poco castigo excesivo para todos vosotros. Es verdad que todos esos futbolistas que has nombrado, pues me recuerdan muchas cosas, pero también me recuerdan muchas cosas otros que no has nombrado. Y anécdotas tantas, que os digo que podríamos estar hasta muy altas horas de la mañana. Bueno, espero que nos sigamos viendo y de verdad agradeceros pues esta noche que en cierto modo es inolvidable para mí. Muchas gracias a todos. Bueno, como vamos a poñer como unha... Sí, ahora, Tito. Como vamos a poñer como unha homenaxe ao Atlético, por suposto, e ao seu expresidente, o hino do centenario, eu voulle pedir a José Manuel Rozas, que me parece que está por aí, que é outro destacado atlético, e a Alfonso Orol, agora deixa de facer fotos, que agora vais a facer a ti, home. Vente pa aquí. Bueno, pois vamos a ver si, mentras sona esa voz de Joaquín Sabina, facemos unha foto a estos atléticos tan destacados. José Manuel Rozas, a ver, tú non negarás ese sentimiento atlético. Bueno, pois facemos a foto e de fondo decía o expresidente que efectivamente hai moitos xogadores máis que podíamos citar. Eu citei os da temporada 86-87. Pero hai moitos. Vai nos citar agora a moitos deles Joaquín Sabina. Hino do centenario do Atlético de Madrid. Y eso que no doy el tipo de hinchar rapado y violento, pero que gane mi equipo. Para entender lo que pasa, hay que haber llorado dentro del caldero, que es mi casa, o del Metropolitano, donde lloraba mi abuelo conmigo, con mi papá de la mano. Qué manera de aguantar, qué manera de crecer, qué manera de sentir, qué manera de soñar, qué manera de aprender, qué manera de sufrir. Bueno, ahora últimamente xa sufrimos un pouquiño menos, e na que Joaquín Sabina, no hino do centenario, nos recorde esa forma e esa maneira de sufrir. Sufrir, desde logo, que non sufren en un concello como é o Concello de Pol, porque, fixadevos ben, eu hoxe miraba en Google o Concello de Pol, Lino,
creo que ten en torno a 1.600 habitantes, máis ou menos. Bueno, pois fixademos, as instalacións do Concello de Pol as utiliza, por exemplo, o Racing Villalbés, unha localidade de 15.000 habitantes que vai xugar a Pol. As instalacións do Concello de Pol as utiliza o Club Deportivo Lugo, un equipo profesional, en un concello de 1.600 habitantes. Algo ten que ter o Concello de Pol para concitar que equipos tan importantes de segunda B, de terceira, de preferente, de regional, vayan xugar a estas instalacións. Eu fun a saber, e a verdade é que son unhas instalacións impresionantes. Felicítote, Lino, porque xa quixeran moitos concellos ter as instalacións deportivas que tú promoves e mantés no Concello de Pol. O noso desexo era puñerlles hoxe a todos un vídeo, pero decíame Tito que non temos forma de puñer aquí a pantalla, pero sí temos forma de escoitar o contido do vídeo. Un par de minutiños para que captedes o espírito de un concello que quere ser exemplo de instalacións deportivas. Pol, el corazón latente de Galicia Interior, te invita a un futuro lleno de posibilidades y a un presente lleno de vida. Hemos trabajado duro para tener algo especial. Con gran esfuerzo e ilusión, el Ayuntamiento de Pol presenta nuevas instalaciones deportivas y recreativas en un entorno natural único. Estos espacios son el símbolo de un futuro lleno de vitalidad. La naturaleza aquí no es solo un paisaje, es un estilo de vida. Vive la magia de nuestra biodiversidad y siente cómo ella contribuye a tu bienestar. Estas nuevas instalaciones no son solo piedra y metal, son un punto de encuentro, un lugar para la alegría y la comunidad, para niños, para mayores, para todos. ¿Buscas un nuevo hogar? Déjate enamorar por la belleza y las oportunidades que Pol tiene para ofrecer. Aquí hay un lugar para ti. ¿Recuerdas los veranos en mi pueblo? El olor a tierra mojada, la sensación de comunidad. Ahora tienes la oportunidad de revivir estos momentos y de ser parte de algo más grande. En Pol creemos en el poder del esfuerzo conjunto y estamos extendiendo una invitación especial a empresas y corporaciones. Tu colaboración puede hacer más que marcar la diferencia, puede cambiar vidas, reavivar la alegría comunitaria y asegurar un futuro sostenible para todos. En Pol, cada día es una nueva oportunidad para redescubrir la alegría de vivir. Ven a sentirlo tú mismo. Pois con esa alegría de vivir, un concello de primeira solo pode ter un alcalde de primeira. Lino Rodríguez Ónega! Fai a foto aí con a foto. Bueno, boas noites. Como comprenderán todos ustedes, non teño palabras para felicitar a xente da Milagrosa. Me nombraron milagrosista do ano, agora toco do deporte, e estar un concello, como acaban de dicir, de 1.600 habitantes, con as instalacións como teño, e digo como teño porque fue un artífice, aunque son todos os polenses, verdad? E a verdad é que súfrese para conseguir isto.
Que me levou a min a facer isto? Pois nada máis que acercar a xente do mundo do deporte, porque hoy nunha área que temos, podes ir á piscina, podes ir ao baloncesto, podes ir ao fútbol, e temos un pouco para todo, incluso ao pádel, distintas, a xogar a petanca, a xogar a billarda, a xogar aos bolos. Temos ali para pasar unha tarde como Dios manda no ámbito deportivo. É verdad que comprenderéis que todos os días hai unha crítica hacia o alcalde de Pol. Espero que isto vai surgir e vai seguir adiante e vai continuar con ánimo. E non podo marchar daqui sin darlle as gracias a un xogador que formou parte da Sociedade Deportiva Pol, o señor Camacho, que tamén foi galardonado. E a todos os que foron galardonados, que falta por presentar ou que están a punto de serlo. Creo que me sinto orgulloso e que vos teño que dicir moitas veces gracias. E o deporte une, porque hoy tuve a suerte de comer ao lado do ex-presidente do Atlético de Madrid e sempre un recorda memorias do fútbol e isto sempre é importante. Por lo tanto, non vou estenderme máis. Moitas gracias, de verdad, e aquí estamos porque necesitedes os milagrosistas. Se queredes vir un día a Pol, que o digo de verdad, Jesús, vou vos puñer o autobús para que veñáis con... Por 14.500 euros non vos imaginades que autobús temos. Cando o necesitedes, aunque son moi criticado, de verdad, veño aquí para pasar un día en Mosteiro ou nos seus arredores, e enseño vos Pol. Non ten nada máis que aquí o señor Jesús organizar hasta 55 plazas que ten o coche, podemos ir todos. Moitas gracias, boas noites e hasta que vos vexa por Mosteiro. Iremos, Lino, como non vamos ir a Pol? Bueno, e vámonos agora con un campeón galego de 5.000, de 10.000, tamén de 3.000 obstáculos, de campo a través, de carreiras populares como a de Santiago do 24, ou subcampeón do San Martiño de Ourense, gañador da Lugo Monumental, con importantes marcas persoais. Para nós é un orgullo entregar o seguinte agasallo a Esteban Iglesias Vila, mentras sona de fondo o hino dunhos veciños nosos daqui pretiño que Asturias. Vamos a escoitar o hino do Sporting de Gijón, mentras entregamos a muralla de Lugo a Esteban Iglesias Vila. O deporte que ahora vamos reconocer é a marcha. Dende o ano 2020, sub-16, anteriormente, en categorías como a infantil. Dende o ano 2020, como dicíamos, Aldara, que é a nosa seguinte agasallada, acadou 11 medallas en campeonatos de España, a gran maioría medallas de ouro nas súas respectivas categorías pista 5.000 e 10.000. 15 medallas de ouro en campeonatos galegos, en ruta, pista 5.000 e 10.000. En canto a competicións internacionais, Aldara nos comenta como no 22 competiu no Festival Olímpico da Xuventude Europea, no 23 na Copa Europea por equipos e no 24 na Copa do Mundo por equipos. Vai a sonar agora, despois do hino do Sporting de Xixón, o noso, o hino do barrio, o da Milagrosa, o que fala dos nosos valores de unidade, de traballo, de sacrificio e de esforzo. Mentras entregamos a muralla de Lugo, de mans de Fran Cajoto, a
Aldara Meilán García. Hola, bueno, muchas gracias por el premio. Yo no soy Aldara, soy su madre, porque Aldara está en Madrid estudiando y entrenando. Y entonces, bueno, lo vine a coger yo en su representación. Nada, muchas gracias por este premio y enhorabuena a todos los homenajeados. Bueno, temos un capítulo tamén importante, especial. Non só agasallamos a deportistas, sino que parécenos que a labor de un directivo dunha asociación, dun club, dunha entidade, debe de ser recoñecida. E este é o caso. Vamos a recoñecer a un compañeiro, a un directivo, a un traballador nato, a unha persoa que dentro dunhos días pois estará colaborando seguramente na Operación Quilo da Milagrosa, como colaborará e colabora ca Feira de San Isidro, cos milagrosistas, ca Gala do Deporte. De forma desinteresada, sin pedir nada a cambio, dedicando o tempo que debíamos dedicar á familia, dedicándollo aos demais, de forma, como digo, totalmente desinteresada. Vamos a pedir ao noso párroco, José Antonio Ferreiro, que nos acompañe, porque a entrega agora é dun directivo da Milagrosa, así que José Antonio acompáñanos se eres tan amable. No caso de Suso, que é o noso seguinte agasallado, non tuvemos duda, porque el é un ferviente madridista. Por lo tanto, sería inoportuno que non lle puxéramos de fondo o que agora vai a sonar. Entregamos a Muralla de Lugo polo seu traballo desinteresado como directivo a Suso Yáñez. De las glorias deportivas que campean por España, va el Madrid con su bandera. Un castigo y poderoso, todo nervio y cuando veteranos y noveles, laureles con respeto y emoción. A la Madrid, noble y bélico. Bueno, e agora tócanos escoitar, corresponde escoitar o representante da Diputación Provincial de Lugo, a Fran Cajoto, que, como vos dicía, hoxe nos acompaña en nome do organismo provincial. Eu quero darlle as gracias porque xunto co Concello de Lugo, que saldrán a continuación os seus representantes, a Diputación Provincial de Lugo ten un convenio con nós co que se financia a actividade, entre outras, da Gala do Deporte da Milagrosa. Por lo tanto, Fran, quero pedirche que traslades ao presidente e ao resto do equipo de goberno da Diputación Provincial de Lugo o noso agradecemento. Palabras agora do alcalde de Foz, diputado provincial en representación da Diputación, como digo, da Diputación de Lugo, Fran Cajoto. Bueno, pois moitas gracias, desde logo trasladarvos desde a institución e tamén do presidente da Deputación que non puido estar hoxe aquí, pois a máis sincera noraboa pola organización, a Asociación de Veciños, Comerciantes e Industriais da Milagrosa. É un placer pois, sempre estar aquí, ademais sentímonos na casa, desde logo noraboa a todos os homenaxeados, a todos os premiados, porque
todos o merecedes, e ademais, pois, nunha gala tan bonita, o deporte une, o deporte é compromiso, é esforzo, é compañeirismo, e a Deputación, desde logo, sempre vai estar convosco. Así que, felicidades pola iniciativa, que siga habendo moitos milagrosistas e moitos premiados do deporte máis. Sempre estaremos aquí, porque nos sentimos, desde logo, como se estiveramos en Foz ou, desde logo, na propia institución. Moitas gracias. Bueno, e agora o turno para rematar as entregas é do Concello de Lugo. Temos que disculpar hoxe a presencia, como facíamos co presidente da Diputación. Sabéis que a alcaldesa está en un congreso en Sevilla, tamén o presidente da Diputación, pero temos unha magnífica representación, porque temos, para empezar, a unha concelleira do barrio da Milagrosa, que vive dende hai moitos anos, bueno, sin dicir o número, pódese dicir a rúa, porque que leve máis o nome na rúa Milagrosa. Así que vamos a pedir que nos acompañen Ana María González Abelleira, Jorge Bustos, o concelleiro de Deportes, Ángeles Novo, concelleira de Igualdade. Bueno, e temos tamén por aí, Fran, que te cambiache de sitio, xa non te veía, pero vente para aquí, porque temos por aí o vicerrector do campus universitario, como non, sempre colaborando con nós, non falla nunca cando lle pedimos a súa presencia, e eles van a ser os que fagan as entregas seguintes. Concretamente, a que corresponde agora é a de Olivia Monreal, especialidade squash. Nos decían, cando nos enviaban o currículum, que Olivia é campeona de España sub-17 e tamén campeona galega sub-19 e sub-17. Campeona de España por seleccións autonómicas, formando parte da selección galega absoluta. Sin duda que lle espera un futuro moi prometedor a Olivia e a toda a súa familia, que son veciños deste barrio, do barrio da Milagrosa. Vamos a escoitar de fondo o hino de un clube que nos fala tamén de unión, como é o Betis, para agasallar ca muralla de Lugo a Olivia Monreal. Bueno, e corresponde agora o turno a unha persoa. Eu, leendo o currículum, non sabía realmente si destacar que é unha das mellores traumatólogas que hai en España ou que é unha gran aficionada ao atletismo. Eu podo dicir a Luisa Ibáñez, como simple comentario, que moitos funcionarios como a min, que o mellor tiñan a Seguridade Social, nos pasábamos ao Polusa cando ela, como traumatóloga, desempeña na Virxen dos Ollos Grandes, nos distintos sanatorios, na privada, a súa especialidade de traumatóloga. É unha gran traumatóloga, unha das millores traumatólogas que hai. Ademais foi e é traumatóloga de deportistas e de grandes campeóns. A súa afición é o atletismo. Atleta do equipo de atletismo da Universidade de Oviedo, 1933-1996. Participante no Maratón de Valencia do ano 22 e no Maratón de Boston do actual ano 24. Triatleta dende o ano 1998. Campeona galega de duatlón e triatlón.
campeona de España, dualón e triatlón olímpico en distintos grupos de idade, 30-35, 35-40, 40-45. Más de 25 carreiras celebradas. Traumatóloga, como decíamos, de profesión. Dende o 2018, médico responsable da selección galega absoluta femenina de voleibol. Medalla de bronce en Final Fur 2021. Medalla de plata, Xogos do Mediterráneo, Orán 22, ca selección absoluta masculina de voleibol. Clasificado ao Mundial de Voleibol Femenino. Como veis, queda a duda de si tuviéramos que diferenciar con que nos quedaríamos. Pois posiblemente cas dúas cousas. Con unha magnífica traumatóloga que é unha gran aficionada e practicante do atletismo. Vamos a escoitar de fondo La Fuente de Cacho, himno oficial do Real Racing Club de Santander, que además está ocupando a primeira posición da segunda división de fútbol. Dedicámoslo tamén ao meu compañeiro Eladio, que nos acompaña na gala e que é cántabro. Pero realmente La Fuente de Cacho cantamos ya a Luisa Ibáñez Martín. Bueno, muchas gracias por este premio. Ya tengo 2 murallas porque ya otra vez me reconocisteis por mi trabajo ayudando a los deportistas. Me considero una persona deportista, pero ahora quizá más en la faceta de ayudar a que algunos de los que estáis aquí homenajeados pues podáis conseguir vuestros mayores éxitos deportivos. Así que nada, si me necesitáis, espero que no, prefiero veros aquí que en la consulta del hospital. Muchas gracias. Bueno. A especialidade que vamos agora a premiar é a de marcha nórdica e concretamente na persona de Ángela Castro, segunda clasificada na Copa Galicia en marzo do 23, Lugo, veteranas D. Primeiro clasificado Copa Galicia, febreiro 23, Pontevedra, segunda na Copa Galicia, maio 23 en Santiago, segunda Copa Galicia, abril 24, Lugo, veteranas, primeira clasificada Copa Galicia, xuño 24, Santiago de Compostela. E, como non, primeira clasificada no Open Cabeza de Manzaneda, outubro do 24. Subcampeona galega por equipos femeninos, Copa Galicia 23, Nordic Walking Lugo. Sonará de fondo o hino do Barcelona, do Barça, mentras entregamos a muralla de Lugo para Ángela Castro González. Eu solamente quería darvos as gracias a todos, sobre todo aquí ao barrio da Milagrosa por este agasallo que tampouco non creo que merezca tanto, pero bueno, aí está. Gustaríame decirvos solamente, a maioría de vos seguramente non conocedes o que é marcha nórdica. Eu pertenezco a ese grupo de personas que camiña con bastós, que moita xente dice, que facedes con eles? Pois a marcha nórdica é un deporte no que, inda que moita xente non conozca, axuda muchísimo a maioría de xente. É un deporte no que traballas todos os músculos do corpo. E que sería maravilloso, inda que xa estamos crecendo moito últimamente, crecer un pouquiño máis. Dar as gracias a todos, en nombre meu e, sobre todo, en nombre do Club Nordic Walking Lugo. Gracias e boa noite.
Bueno, correspóndenos ahora homenaxear a un clube realmente exemplar, o Clube Triatlón Cidade de Lugo. A verdad que nos levaría tempo poder leer todos os méritos deste clube, do Clube Triatlón Cidade de Lugo Fluvial, pero, entre outros, quero lervos como nas ligas nacionais de clube, o Clube Triatlón Cidade de Lugo acadou campeonatos de ligas nacionales de clubes, subcampeonatos, campeonatos de ligas nacionales masculina, femenina, ou, por exemplo, como ten campeóns de ranking nacional de clubes no ano 24. Fixadeus como a nivel de resultados de élite femenino a nivel de equipos, o Clube Triatlón Cidade de Lugo ten éxitos desde campeonatos de España, distancia olímpica, relevos, sprint, triatlón, triatlón distancia olímpica, parellas de triatlón, e, bueno, así a verdad é que podía seguir leéndovos un montón de méritos de un clube como é o Clube Triatlón Cidade de Lugo Fluvial, que agora, como vos digo, vamos a agasallar. É un agasallo tamén un tanto especial, porque vai a sonar de fondo o himno do Valencia. E tamén queremos ter un recordo con todas esas persoas que sufriron e sufren tanto coa Dana de Valencia. Por lo tanto, vamos a escuitar de fondo o himno do Valencia mentras agasallamos coa muralla de Lugo o Clube Triatlón Cidade de Lugo Fluvial. Simplemente dar as gracias á Asociación da Milagrosa por pensar en nós, sobre todo por valorar o esforzo e os méritos que estamos acadando, por ser breves, nada máis. Moitas gracias novamente e enhoraboa a todos os premiados. Bueno, vamos a escoitar agora unhas palabras do concelleiro de Deportes. Decíamos hai un momentiño que xunto coa Diputación Provincial o Concello de Lugo é patrocinador desta gala, un home xoven, traballador, emprendedor, hoxe nos acompaña. Vamos de pedir ao concelleiro de Deportes que nos dedique unhas palabras. Procederemos ás dúas últimas entregas e pondrá o broche da gala Ana María González Abelleira. Así que vamos agora con unhas palabras do concelleiro responsable de Deportes do Concello de Lugo. Jorge Bustos. Moitísimas grazas a todos e a todas. Bueno, poderíais haber posto todo hino que fora do Barça cando salín eu, pero bueno. Hecho que hai, son gajes do directo. Bueno, agradecer, estou moi agradecido de Porto Lucense, sobre todo porque, bueno, tiven a oportunidade nesta gala de dar un agasallo, un premio a unha persona que adestrei de novo. Logo, bueno, cambio de deporte o malo que ten, pero gústame ver que o deporte ten presente, ten pasado, que por eso temos este presente, e ten futuro, de acordo? Lugo deporte, vou ser breve, porque os políticos falamos moito, e que hai xente que ten que madrugar, vale? Agora mesmo estamos nun nivel deportivo excepcional, espectacular, temos clubs que acaban de acadar a excelencia a nivel nacional, temos xogadoras que están rendindo en campeonatos nacionais, campeonatos europeos, internacionais, como estamos agasallando hoxe, e, bueno, agora mesmo estamos a ter, pois, fixemos o cálculo outro día, por unha serie de circunstancias, alrededor de 10.000 licencias federativas que o 10% da poboación fai deporte. Vamos chegar a un punto que vamos ter que solicitarlle o autobús a Lino para que nos leve a Pol e pouco a pouco mover os marcos e quedarnos co campo. Así que, moitísimas grazas, seguir así. Lugo Deporte, do deporte orgullo lucense. Graciñas.
Bueno, pois co orgullo que ten facer practicar o deporte, que podemos decir da colaboración dunha entidade de crédito, en este caso a Caixa Rural, co deporte de base. Dende a súa creación nos anos 60 do pasado século XX, Caixa Rural Galega prestou unha enorme atención ao fomento do deporte base nas distintas zonas de Lugo. Normalmente trátase de patrocinios moi estables que permiten aos clubes planificar e xustificar a súa actividade. Caixa Rural Galega colabora na actualidade con Lucus Atletismo, Estudiantes, Ensino, San Sillao, de baloncesto, MB, Xabarín, de voleibol, Muralla de rugby e Residencia de fútbol, aparte de outras colaboracións con clubes de patinaxe ou tenis de mesa. As subvencións anuais que dedica a Caixa Rural na cidade de Lugo superan os 50.000 euros e destacan como patrocinio, quizás dos que levan máis anos colaborando con eles, o do clube Lucus de Atletismo. Levan, en relación co patrocinio da Caixa Rural, 25 anos ininterrumpidos. Vai a sonar a ritmo de Jota, o hino do Osasuna, dos Pamplonicas, mentras pedimos a representación da Caixa Rural Galega para recibir o agasallo da Gala do Deporte. Caixa Rural Galega! Pois moitas gracias no nombre do Consello Rector da Caixa Rural, da directiva da Caixa, do noso director xeral, que hoxe non puido estar, e máis de todos os empregados. Esperamos seguir apoiando o deporte base durante moitos anos e que seña un motor de ben para o deporte galego. Bueno, moitas gracias, nada máis. Veña. Bueno, e vamos a ir xa poñendo un pouquiño de punto e aparte na gala. Deixábamos precisamente como broche de honra, como broche de honor, a entrega ao Clube Deportivo Lugo. Eu comentáballe, creo que a Marco, cando veu, que eu teño a gran orgullo ser un dos 50, 60 socios máis antigos do Clube Deportivo Lugo. A parte da pasión de cada un, o decía antes, é o clube da cidade, da provincia. Por lo tanto, é o primeiro dos clubes. Un clube histórico, creo que está ahora en torno a máis de 70 anos, penso que é do ano 50 e tantos, cando se fusionan dous clubes de Lugo e dan orixen ao Clube Deportivo Lugo. Aí estamos en unha tempada que esperamos que sea de transición, pero que nos leve a donde nos ten que levar, que é a segunda división. Esta entrega é tamén unha homenaxe á actual directiva do Clube Deportivo Lugo. Eu digo a veces a xente e a compañeiros, é moi fácil criticar. Todos somos adestradores, entrenadores, delanteros centros, todos sabemos as solucións de todos os problemas, pero hai unhas persoas que poñen cartos para que outros vayamos a disfrutar. E iso non é tan fácil. Así que a directiva de Tino Saqués, que actualmente está resindo os destinos do Clube Deportivo Lugo, por suposto, como no caso do Atlético, solamente pode sonar agora o himno dos achadores, que é o himno do Clube Deportivo Lugo. Un dos membros do Consello de Administración, Marco, vai a recoller este agasallo, o agasallo que corresponde ao primeiro dos clubes de Lugo e da provincia. Club Deportivo Lugo!
Bueno, agradeceros a todos en nombre del Club Deportivo Lugo esta distinción que nos hace la Asociación de la Milagrosa y bueno, y agradeceros y pediros vuestro apoyo para que a ver si en breve volvemos a la categoría que nos merecemos y estemos todos orgullosos del Club Deportivo Lugo. Muchas gracias a todos. Nas suas flores, vermelho e branco por triunfar. Lugo, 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 ah. Lugo, Lugo, Son do Lugo, non o nego, pon na tua man, compañeiro, a bufanda. Bueno, e as notas do hino do Clube Deportivo Lugo dan paso ao punto e final desta gala. Espero que o menú fora o gusto de todos, que disfrutareis da cena. Noraboa a todos os agasallados, sin ninguna duda, que sodes un exemplo para todos os demais, para todos os que estuvemos acompañando en esta gala. Vamos a poñer, no, Tito, non te vayas porque o do Lugo temos que repetilo. Tito, que temos que repetir un poquinho o hino do Lugo para pedirle a Ana María González Abelleira. Podemos repetir un pouco? Sí, a ver, pois dámoslle do Breogán. Tamén, pero temos o do Breogán. A ver, me están dicindo, oye, que non te olvides, que tamén hai un clube que se chama o Breogán. Encima temos aí o secretario do Consello de Administración. Temos do Breogán. A ver, que podemos poñer do Breogán? La gran Rosalía, a bailar un himno, tu equipo de Galicia. Alzaremos banderas, seguiremos en loritas, tranquila victoria, y seguimos en fe. Seguiremos unidos, con el equipo de Galicia, hoy es el directo, llevámoslo dentro. Bueno, pois ese sentimento que levamos dentro todos os lucenses, que é o sentimento breoganista, e ese seguimos en pé, é o desexo da nosa asociación, que sigades en pé, que sigades con moita saúde, que nos poidamos ver o ano que ven e moitas veces máis ata o ano que ven. Vamos con a concelleira da Milagrosa, a teniente alcalde Ana González Abelleira, para que, coas notas do hino do Breogán e do Club Deportivo Lugo, nos poña ese broche a esta gala. Moitísimas gracias, noraboa a todos e ata o ano que ven. Bueno, moitísimas gracias, señor presidente Milagrosa, señoras, señores presidentes de asociacións de casi todo o municipio de Lugo, señor diputado provincial, señora concelleira do Concello, vicerrector, autoridades civís, autoridades militares, amigos, amigas todas, moi benvidos, xa que o dixo Jesús, son o punto final, espero que, como dice aquel, que o mellor sempre está por vir, así que nos veremos seguramente para o ano que ven noutra gala tan importante. Parabéns a todos os premiados, a todas as premiadas. Quero empezar tamén, disculpando a señora alcaldesa que hoxe non pode acompañarnos, porque, como xa moi ben dixo tamén Jesús, está en Sevilla en outros temas tamén importantes e non pode acompañarnos, pero pediunos que lles trasladaran todos eses parabéns e as felicitacións a todos os homes e mulleres que representan a Lugo no municipio, pero tamén fora das nosas fronteiras. Por lo tanto, da súa parte, un merecido agradecemento e un cariñoso saúdo da súa parte. E sin máis, para non alargarme, porque ainda decíamos na mesa, se queres que te atendan, ponte de pé, fala alto e sé breve, así que vou cumplir os 3 requisitos.
Polo tanto, non quero rematar sin agradecer tamén a todas as persoas que fan posible esta gala, non solamente premiados e premiadas, sino o traballo de todos os asociados da Milagrosa, así como de outras entidades, e como no tamén a este gran restaurante, a Manuel como xerente del, e a todos os camareiros e camareiras que fan posible tan ameno esta cena da que disfrutamos hoxe, que ademais estaba todo exquisito como a cena. Sin máis, agradecervos a invitación, esperar que o ano que ven un pouquiño mellor, como sempre, como todos os anos, a seguir facendo deporte. Polo deporte, como dixo o concelleiro, somos dos concellos con máis presencia de deportistas e ademais que máis invertimos no deporte, porque o deporte é Lugo. Moitas grazas e hasta o ano que ven.